Prosigue o plan de mellora de infraestruturas urbanas no Carballiño coas obras das rúas Blanco Amor e Eusebio Lorenzo. Cun presuposto de licitación de 108.000 euros e un presuposto de adxudicación de algo máis de 79.000, deron comezo esta semana os proxectos de reforma das rúas Eduardo Blanco Amor e posteriormente o farán en Eusebio Lorenzo. Se enmarcan no plan de mellora de infraestruturas viarias do casco urbano e rural do Carballiño. Os proxectos conlevan a renovación da canalización da rede de abastecemento e saneamento, así como beiras rúas e asfaltado en quente. E comenzaron pola Rúa Blanco Amor, vamos a meter o saneamento e a auga primeiro, en Blanco Amor, antes de entrar en Eusebio Lorenzo, un pouco por ir co traballo ordenado. Hai unhas semanas comezaron tamén as obras da Rúa Saleta, que conlevan novo asfaltado, reposición da rede de abastecemento e saneamento, beira rúa e iluminación LED. Obras que produciron críticas de algúns veciños ao ver que o que se estaba executando non era o acordado. O alcalde quixo se tranquilizar os veciños asegurando que as obras responden ao proxecto inicial, aínda que recoñece que surdiron inconvenientes coa cesión dos terreos de algúns propietarios. Unha vez que se inician as obras, hai xente que non tiñamos a súa firma e que está disposta a dar os terrenos, e é verdade que hai que considerar esa situación, e en eso estamos traballando para poder ampliar o máximo posible o número de solares que podan retranquear pa línea da rúa. A beira rúa, por un lado, chegada a unha casa, en aquel momento o que era o propietario non diu nin asinou, agora o propietario morreu, son outros heredeiros, e estamos falando con eles para ver as condicións de execución. Por outro lado, hai outro solar que non diu, que tamén non temos a asinatura, e neste lado no que estamos a traballar, falta unha esquina, unha caseta que se mete no que é a línea de tal, que, estamos falando con eles para... Isto, evidentemente, modifica o que as condicións do proxecto inicial, e habrá que facer, un novo proxecto para integrar todas estas novas realidades. Estas obras, xunto coas que se realizarán nas rúas Madalena e San Benito, suporán unha mellora significativa dos viais deste barrio, cuso estado era moi deficiente. Trátase da primeira fase dun plan de mellora de infraestructuras viarias do casco urbano e rural do Carballiño.